Graciñas. Pois estamos, saben que estamos hoxe coñecendo un dos obradoiros de fabricación de gaitas con máis tradición e máis prestixio de toda Galicia e mesmo de parte do estranxeiro, porque Xulia Piñeiro reciben encargos de moitos países do mundo. Pois casi non lles queda sitio onde non haxa unha gaita do Seivane. Mira, de todos estos punteiros que vedes aquí, que están na sala de repouso e aquí terán que estar 5 anos para que sigan secando, para que vexades que percorrido ten unha gaita, pois poden ir pois ao Xapón, a Australia, a Rusia, a Ucrania, a calquera lugar, porque prácticamente, Álvaro, Seivane, estas gaitas chegaronse a calquer recuncho como os galegos, non? Sí, é como o mundo é tan grande e os galegos, bueno, pois andan por todo o mundo, pero a verdade é que bueno, fai uns anos sempre se asociaba con dicir que facíamos gaitas para os galegos, pero ben, é verdad que facemos gaitas para os galegos, pero hoi non é así tampouco. Hoi facemos gaitas para os galegos, para os rusos, Son eles os que demandan, e además non só demandan como pode ser a nosa gaita, senón que vos facedes as gaitas deles. Estas que temos aquí, por exemplo, de onde son? Bueno, pois esta en concreto, esta é unha musa medieval. Esta é unha gaita que fixemos en colaboración con un musicólogo catalán, Raúl Lacilla. Esta pódese considerar como a boa das gaitas actuais que hai no mundo, non? Esta está nos pórticos das catedrais, o sea, como pode ser da Catedral de Burgos, de Barcelona. E el fixo uns estudios e nos levámosla a cabo e a verdade que tuvo un éxito moi grande. Estamos facendo para Noruega, para Francia, para Xapón, aquí para Galicia. Carlos Núñez está tendo un éxito grandísimo por as músicas medievais que está facendo. Bueno, pois que non paramos de facer. Non parades dende hai 80 anos. Vamos a facer historia. Aquí comenzou, hai que renderlle homenaxe a Xosé Manuel Seivane, que era teu pai. O voso pai, vaya, porque aquí estades Xosé e Álvaro, os dous irmáns. Sí, nos estamos aquí desde hai aproximadamente 25 anos. Ele empezou en Pastoriza, logo tuvo aproximadamente 25 anos en Ribeira de Piquín, e logo fundamos isto aquí e aquí seguimos. A verdade é que teu pai debería sentir moita fachenda, porque aquí neste taller están unha boa parte da familia. Aí está a tua filla, non? Que dicíamos antes que se cortaba a conexión, que Saínza é a única muller que artesana das gaitas, non? Pois posiblemente Saínza hoxe sea a única muller hoxe facendo gaitas en Galicia. Tamén está aquí o teu irmán. Temos aí a Xosé, bueno, pois que é o meu socio, o meu colaborador de sempre. E bueno, temos aquí a Miguel tamén, xa que aquí todos traballando e facendo cousas así como moi curiosas que despois teremos a oportunidade de ver, porque arriba de todo tendes un museo e ali hai gaitas curiosísimas. Aí temos, mira, no fondo unha das máis grandes que fixestes vos, non? Esta é unha gaita en do, que é a gaita en do 4, é a gaita máis grave que nos fixemos. É outra das que máis éxito teñen tamén, que fixemos. Vémolas despois, Álvaro. Sí, vémolas arriba no museo, te parece? Vale, pois moi ben. Vale, pois imos deixarvos polo agora e despois vamos a ver todas as gaitas maravillosas que están facendo aquí historia no Obradoiro do Seivane. Graciña, Xulia, quedamos emprazados para coñecer esa colección de gaitas que teñen nun dos talleres, decíamos, máis prestixiosos de Galicia e de parte do estranxeiro, que xemos que